Xa estamos aquí, Carlos. Xa estamos aquí contigo. Con Manoli, a presidenta do xurado para os microrelatos de hoxe de Carlos Casares, amigos, porque estamos xa a punto de empezar. Estáse nos enchendo xa o liceo. Manoli, benvida, primeiro de nada. Grazas, benvidos a vos tamén e moitas grazas por invitarme. Mira, supoño que non foi nada fácil, porque que hai un nivelón, Manoli? Teñen moito nivel, sí, aparte tratándose de xente noviña, veise que sí, que coñecen o xénero e, bueno, que sí, que teñen un nivel moi alto que nos sorprendeu. Ademais, o microrelato non é fácil. Non é fácil. O microrelato ten a súa cousa. Non é un xénero que a xente pense que simplemente é un relato curto, non. Vai moito máis aló. Cales serían as características dun microrelato para facelo ben feito, Manoli? Bueno, pois a característica principal ca que xoga o microrelato é que a elipse, que son os espazos en blanco, digamos, que o lector ten que acabar completando. Entonces, tens que deixar caer entre liñas, entonces eso non é fácil. Non é fácil. Porque tens que contar sin contar, que o lector sepa ler entre liñas. A característica principal é esa, o do uso da elipse e de facer pensar o lector no que está lendo. Bueno, pois nada, penso que hai moito talento, penso que estades facendo moi ben. Creo que tamén Carlos Ares é un pedestal. Un gran motivador e dinamizador do xénero, que desde logo agradezco, e aparte os que amamos este xénero, pois estamos encantados de que iniciativas así pois se leven a cabo. E para os alumnos eu penso que o Moi mellor motivador. é sempre coa inspiración do noso queridísimo Carlos Casares. Aí está Que estaría super orgulloso. Aí, presidindo todo e sorrindo como el sabía facer, verdad, Manoli? Sí, totalmente, estaría super honrado. Pois vamos a empezar. Bendito mes que empeza con Santos e remata con San Andrés. Se hai algún Andrés por aí, pois parabéns, felicidades. Bueno, como vedes, benvidos todos á gala de entrega do Premio Literario Carlos Casares de Microrelato que hoxe celebramos neste fermoso Salón Noble do Liceo Ourensano. Son Marina, escritora da Xente do Redor, ese colectivo que estamos apoiando incansablemente a cultura neste Ourense, e creadora do himno As Letras Galegas, que vos convido que miredes en Google, que xa o podedes disfrutar todos. Ese himno que vos entreguei para todos os que amamos esta terra de auga, de vento e de esplendor. Estamos aquí para recibir aos gañadores deste premio. Comezamos con esta música maravillosa da banda xuvenil da agrupación musical de Vincios de Gondomar. Bueno, está dirixida por María García Bustos e interpretaron estes rapaces Rapsodia de Robert Finn. Teremos tempo despois para falar con María, coa súa directora, para deleitarnos de novo cunha segunda actuación que, como vedes, hai disciplina en todo, porque aí queda todo como estaba antes. Os músicos son seres moi especiales, verdade, papá? Estamos aquí para recibir aos gañadores deste premio que está convocado pola Fundación Carlos Casares en colaboración co Liceo de Ourense e o patrocinio da Xunta de Galicia, da Deputación de Ourense e da Rede de Hotéis e Balnearios de Galicia Caldaria, no que participaron os alumnos de bacharelato e ciclos de grau medio e superior de toda a provincia de Ourense. Un evento que busca estimular as facetas creativas da mocidade e ofrecerlles a oportunidade de amosar o seu talento. Queremos un legado importante que ele deixou para fortalecer a cultura deste país, a lingua deste país, para fortalecer este país. Carlos, a través das súas responsabilidades como presidente do Consello de Cultura, como presidente de Corea Galaxia, como a súa estancia no Parlamento como independiente no primeiro Parlamento de Galicia, deixou para todos aqueles que quixeran colaborar con a cultura galega
de facer máis ancho este país, máis plural. Carlos acollía, daba mensaxes para todas as persoas que quixeran estar en ese ámbito, e iso queremos fomentar desde a Fundación. A Fundación quere fortalecer este país, fortalecer a súa lingua, fortalecer Galicia en definitiva. Sempre falando do teu pai. Home, pois imagínate, é unha cousa de moita emoción. Claro, para vos é un escritor, para mí é o meu pai, ver que se organiza un evento tan bonito, donde facedes un traballo tan bo todos os artistas, tú, por suposto, Carlos Ares, os rapaces da banda juvenil de Vincios, os premiados, é unha cousa moi emocionante, é realmente fermoso, é un acto dos meus favoritos, realmente, é unha cousa de nenos e de rapaces, é francamente unha cousa moi emocionante. Maravilloso, moitísimas gracias. Gracias a ti. Bueno, Lo siento, espera. Esa vida que era moi renegada, que ai, soprarme no ollo, que eso lle ven moi ben, moi ben, moi ben. Sopralle. E Paulino, veña lamber. E Petra, Petra, te risa nada, no haga así de... En donde supe efectivamente salió el zapato zum, e olha, o que é a boa sorte que lle foi dar as copetas na cachola. Estou con Nerea, gañadora dos microrelatos de hoxe, Carlos Casares. Bueno, Nerea, que se sinte? Pois un montón de emoción e moi agradecida por todo o xurado e todo o público que nos veu hoxe a ver. Foi un acto precioso, verdade? Bueno, dille a xente en que consiste o teu microrelato para que se lle abra así un pouquiño boca. Bueno, pois o meu microrelato era así como ben decía Manoli, un pouco un quebracabezas que vou deixando por aí información para que trata así un pouco o tema do maltrato, algo así como unha venganza e vais entendendo sobre todo a información que se ve entre líneas, así que sí. Moi ben, parabéns, Nerea. Moitísimas gracias. Premio de Accesi para Rodrigo cos seus microrelatos do concurso Carlos Casares. Bueno, Rodrigo, que sintes? Pois a verdad moi impresionado porque eu que son unha persona de ciencias, estou facendo matemáticas este ano, pois sorprendeme moitísimo que algo que non se me atribuía que fose tamén algo que ao final algo que aínda que facese por afición que conseguise algo así como ganar un premio literario, parecía moi increíble. Pero a poesía está en todas partes, sobre todo nesa herviña da que ti falas. Recórdalo. É que é moi breve, pero é potentísimo, señores. Recórdanolo, Rodrigo. Pois dicía así, que pequecha es, herviña, así é,
pero teño toda a terra baixo os meus pés. Bueno, a mí pareceume maravilloso como en tan pouquiñas liñas dis tantas cousas, conceptista ou como lle queiras chamar, pero, bueno, aí está a medición do matemático, Moitísimas grazas e parabéns, Rodrigo, grazas. Querido Xosé Poldras, o ilustrador que en directo estaba facendo cadro de todo canto vías. Bueno, que tal te encontraches? Moi cómodo, sí, porque o ambiente que se respiraba aquí era fantástico. Entonces, pois, sentíme casi como traballar eu solo. Aparte de que cando te centras de verdad, pois te olvidas do que te rodea. Eso sí, agradecín tamén moito ter os modelos, porque non é algo frecuente traballar con modelos. E iso foi moi bonito. Estuvo precioso. Bueno, menuda xoia lle mandaches o Troitiña, Leva aí un cadro... Hai que darlle un pequeno toque ainda, porque bueno, non claro, normal. Pero darello e, bueno... Moi pouco tempo, era moi pouco tempo e ademais, bueno, pero é que Lucía... Tratamos de facer a impresión do que estaba sucedendo e non representar un documento. Moi ben, pois parabéns unha vez máis, grande, moi grande, o Xosé Poldras. Grazas. Grazas a ti. Moitísimas grazas. Bueno, fermosísima actuación o autor, o pintor Poldras. Creo que queres entregarlle esa obra a alguén. Verdade? Troitiña, por favor. Por favor, Troitiña, que che quere entregar a ti. Mirade que fermosura. Feita neste momento, de aquí e agora. De aquí e agora. Bueno, con Ana Escudero, ¿quién eres tú, Ana Escudero? Pues nada, yo soy profesora en Elías Lago Adantela y he sido profesora de uno de los premiados. De Rodrigo. De Rodrigo. Y bueno, pues ha sido muy inesperado y el acto ha sido tan bonito que bueno, pues estoy aquí un poco a felicitar a todas las personas que han colaborado en este evento y en lo bonito que ha sido y el gran rato que hemos pasado. Pues mira, es muy importante, Ana, que nos lo hagáis saber porque a todo el mundo nos gusta que nos feliciten, pero también tiene que ser de vuelta, porque vosotros también hacéis que esa sensibilidad en los chavales entre y eso es súper bonito y maravilloso. Y ahí se le ve también a Rodrigo que ha bebido en alguna fuente interesante. A ver, Rodrigo es un niño muy especial, está haciendo el grado de matemáticas, me sorprendió a todos, siempre pensábamos que iba a ser un buen lingüista, le encanta la lectura desde muy pequeñito, formó parte de los clubs de lectura que dirigimos en el instituto desde que empezó en el centro y ha estado siempre muy involucrado con la biblioteca. A pesar de que es un chico de ciencias, por eso que está estudiando matemáticas, siempre ha estado pendiente de la biblioteca, ha sido ayudante, colaborador, ha utilizado el programa Coja que el año pasado instalamos, ha estado siempre en los recreos en la biblioteca y tenemos pues una conexión muy especial porque siempre intentamos hablar de libros. Maravilloso, por eso estáis aquí apoyándole y eso es digno de también hacer mención. Muchísimas gracias, Ana. A ti. Gracias. Querido Carlos Ares, bueno, menudo traballazo fas ti, moves ceo e terra. Bueno, fais o que se pode, todo para a Fundación, para a colaboración del Liceo e para facer que os rapaces escriban e cultiven as artes, que decía Carlos Casares. Perfecto. Bueno, e que banda tedes aí en Vincios, É unha maravilla, como maravillosos como soades. Para min é unha sorte tocar con estos rapaces porque me dan absolutamente mil voltas e disfruto cada día que teño a oportunidade de tocar con eles, son maravillas. Bueno, o acto estivo moi ben, foi moi entrañable, como sempre. Carlos sigue sendo moi motivador, verdade? Carlos Casares. Muchísimo. Inspirador total. Bueno, eu é que é un autor que me cultivou dende sempre, o sea, casi podo recitar os seus libros. Formar parte desta familia da Fundación, ter a sorte de, bueno, compartir amizade persoal pois con Joca, con seu fillo, con Xavier, seu irmán, bueno, pois é unha maravilla e poder seguir divulgando o que nos deixou el, pois para min é unha honra, o sea, é un disfrute absoluto. Pois parabéns, quedou todo moi ben, podes quedar tranquilo xa. A ti, dame ese bico que merezo. Como sempre. Gracias.